Pois pareceme sinxelamente escandalosa, unha falta de respeito ao pluralismo e a democracia. Creo que o que é exixível é que haxe un debate no que participen todas as forzas políticas con representación parlamentar, pero ademais é que a Televisión Española non sigue criterios obxectivos. Un debate entre os grupos parlamentares. En primeiro lugar, os grupos parlamentares é un instrumento de organización interna do traballo no Congreso dos Diputados, pero as eleccións non concurren en grupos parlamentares. As eleccións concurren forzas políticas. Por poñer un exemplo, invítase a participar un grupo parlamentar conformado por tres forzas políticas distintas. Eu non sei como eso se pode resolver. E por poñer un exemplo, preténdese excluir a forzas políticas como o Bloque Nacionalista Galego, que ten máis escaños que dúas das forzas políticas integradas nese grupo parlamentar o que acabo de facer alusión. Polo tanto, entendemos que a proposta que fai Radio Televisión Española é total e absolutamente irrespetuosa co pluralismo político, é total e absolutamente irrespetuosa coa realidade política que froito da vontade popular reflexaron as últimas eleccións xerais e tivo a súa plasmación na composición do Congreso dos Diputados, e polo tanto, o que anuncio que o BNG vai emprender todas as accións, incluídas accións de índole legal, para evitar este atentado contra o respeito ao pluralismo político, esta discriminación.